Há nas palavras perguntas, respostas, mistérios por desfazer. Sentido sem para tudo e para nada, no mais belo livro que eu li. Dende Galichega Rescate en Audio. Recuperamos os clásicos da nosa Lix. Avide ben as orellas. Cal será o libro que chega hoxe a nós? Do mais belo livro por vir. Xavier Puente do Campo foi un mestre, escritor, contacontos, actor de teatro, guionista e promotor da lingua e a cultura galega, ademais de animador á lectura. Consegue o Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil para o galego en 1995 con Cando petan na porta pola noite, tamén incluído na lista de honra do IBI e na dos White Ravens ou Corvos Brancos da Biblioteca Xuvenil de Múnich. O libro divídese en 4 relatos. O primeiro deles é O espello do viaxeiro. Conta como un viaxeiro que anda perdido pola noite encontra unha casa e pídelle o dono a cubillo. Para a súa sorpresa, o seu hospedeiro é igual a él. Agás nunha cousa. Faltáballe a pálpebra do ollo esquerdo. Esa noite, os dous homes falan e beben viño ata o punto de poñerse violentos. O viaxeiro ataca ao hospedeiro e se deféndese cun ferro ao roxo vivo, co que lle dan a pálpebra do ollo esquerdo e o viaxeiro queda sen ela. O viaxeiro, ao ver que agora xa eran iguais, pensou que o hospedeiro o fixera premeditadamente e deulle morte. Despois soterrouno. Ese mesmo día chegaron a muller e o fillo do hospedeiro, que o tomaron por el. Desta maneira quedou condenado a vivir a vida do hospedeiro para o resto dos días. O Fornadas é o segundo conto. Nunha aldea vivía unha vella moi mala. Os veciños xa estaban fartos dela e un día uns mozos decidiron darlle unha malleira para que aprendese. O caso é que mallaron na vella ata cansar e cando xa o deran por rematado, o rabo do machado que suxeitaba un deles, chamado Teixo, caeu na fronte da vella e o sangue empezou a escorrer pola súa faciana. Como non querían confesar que foran os causantes da súa morte, levaron a un forno en desuso e prenderonlle lume. Os mozos quedaron ollando como a vella ardía e, de súpeto, ela ergueuse e quedou ollando para os mozos. Ergueu o brazo e sinalou ao que tiña na man o machado. Aos 4 días, os gardas chegaron e empezaron a facer preguntas. Como era ben sabido que os mozos foran mallar na vella, apresáronos e, cando chegou o xuízo, foi este ao que sinalou a vella o que apandou. Estivo 2 ou 3 anos na cadea e cando saiu deu por pagada a súa débeda coa sociedade. Pero non foi así. Tal como el contaba, a vella aparecíalle cada noite e de alguna forma extraña collíalle un órgano do corpo e comíao fitando para el, ata que o deixou baleiro. Morreu. Cando lle fixeron a autopsia non tiña nada dentro do seu corpo, nin un só órgano. A loba é o terceiro dos relatos. Conta que había un rapaz moi xeitoso chamado Silvestre e moi botado a mocear con moitas rapazas á vez. Deixou preñada a Isaura, doulle palabra de casar, pero un día la marcharon os dous á Coruña pola mañá e volveron pola noite. Pouco despois soubose que el casaba con outra. O día da boda, a Isaura tivo os folgos para baixar e decirlle ao Silvestre: «Débesme un fillo, ti verás como mo pagas». Pasados uns días, a Isaura apareceu aforcada nunha árbore, nunha enterrada no camposanto da parroquia por suicida. Un tempo despois, a muller de Silvestre tivo un fillo. Un día pola noite apareceron unha manda de lobos encabezados por unha loba moi fera, cos ollos da cor do lume. Na casa de Silvestre só estaban a muller e o fillo. A loba entrou, colleu o fillo coa boca e marchou ata o palleiro. Escondeu o rapaz detrás da palla e puxose en fronte. Cando chegou Silvestre e viu a loba soa, prendeulle lume á palla, pero ao saber que tiña o fillo, volveu para salvalo. Cando deron apagado o lume, encontráronse 3 corpos: o da loba, o de Silvestre e o do fillo. O cumpremortes é outro dos relatos. Un home recibe unha carta de loito que di que vai morrer ese día, pero sen indicar inicialmente o ano. En cartas sucesivas descobre tamén o ano.
O home, despois de cavilar, pensou que as cartas tiñan que vir da morte e mudouse de lugar. Vagando pola cidade, chegou o día e o ano en que presuntamente ia morrer. Tras sentar nun banco, unha muller preguntoulle a hora. El díxolle que non tiña reloxo, ao que ela respondeu que xa pasaran das 12 da noite. O home, sen entender nada, dixo: "Ao final foi unha broma". Pero a muller, que confesou ser a autora desas cartas, díxolle que non, mais que el se librara da morte por intentar loitar contra o seu destino. 4 relatos de misterio que Do Campo dedica aos seus pais, dos que di que foron grandes contadores de contos. Son historias que lemos como se as estivésemos escoitando, seguindo unha tradición que ven de máis alá do tempo. A arte de contar ao servizo da literatura, o misterio e o terror que tanto atrae a mocedade. Os medos que levan acompañando a humanidade dende que o mundo é mundo. O medo á morte, a vinganza, a muller convertida en loba para cobrar un tributo, a maldade que nunca perdoa, a propia identidade. Non houbo contador como Do Campo. Cando el se poñía a falar, parábase o tempo e recoñecíamos nel a boca da tradición. Do mais belo livro por vir.